Moi boa noite, que tal? Hoxe conosco temos unha muller que había motivos de sobra para entrevistala, pero que ademais vende gañar un premio relevante, sen dúbida, o máis relevante da escena galega. Falamos de Carolina Dígale, como vedes, motivos de abondo para falar con ela, pero que ademais, como dicíamos, vende gañar ese María Casares. Moi boa noite e parabéns, Carolina. Gracias, boa noite. Un premio María Casares en vestiario que non digo que o perseguirás, pero sí te perseguía, porque xa o ano pasado estivo aí perto. Sí, fai 2 anos. 2 anos, sí, é verdad, foi 2 anos, na edición de 2 anos, estaba aí perto, e agora caeu. Caeu. Como recebes, que tal? Bueno, abrumada, la verdad, por este recoñecemento, non? Que non é que non o esperaras, é que un pouco, a pesar de que cando un está nominado pode caer ou non, supoño que a sorpresa cando se autonome sí, foi unha sorpresa porque, a competencia era importante e, bueno, sempre pensas que podes sair porque estás aí, non? Pero cando dixeron o meu nome, foi moi emocionante. Iso que che era a oportunidade de ensaiar aí un par de anos, precisamente, porque sí. Cal é a diferencia entre saber se vai a saber o teu nome ou non e non sair, e agora se sair? Cal é a diferencia anímicamente? Fai 2 anos era como que non estaba preparada, non me sentía merecedora, non? De, bueno, cousas miñas, non? Entón estaba como máis tranquila porque sabía que non iba a ser, non? E este ano estaba un pouquiño máis nerviosa do normal quizá a nivel anímico, non? Pensando que, bueno, que podía ser, non? Creendo un pouco máis nese premio, non? Nese recoñecemento. De calquera xeito, non sei se interiormente, entre vós, entre a xente do mundo, hai algún tipo de quinielas, de anuncios. Sei que os amigos, as amigas che van dicir sempre que sí, que tes opcións, que aí estás, pero eu creo que se palpa, non? Cando hai unha posibilidade ou cando non, ou non. Claro, eu non, porque ao final os que votan os traballos son os socios da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Eu non coñezo tanta xente, non? Entón, bueno, a nivel da compañía coa que traballo, de Elefante Elegante, eles... Pero eu creo que non o saben, non? Pero eles apostan por min, claro, pero non se sabe, non é... Sí. Pero bueno, supongo que esas impresións, o caso que eres a segunda Pontesa que gaña, depois de Mercedes, non sei se tiveches o caso xa de falar con ela, porque, non? Todo un luxo estar ao nivel de alguén que xa unha institución, evidentemente, no teatro galego, como Merce, non? Sí, é verdad. É que todavía estou aterrizando, non... É un premio que gañabas por mellor vestiario, sin embargo, tamén estiveches en arte nesta peza, non? Sí. Sí, eu, bueno, fago bastantes cousas dentro da compañía, non? Dende o inicio do proxecto, o dossier inicial, fago todo atrezo, axudo a Gonzalo coa escenografía, se fai falla facer calquer cousa artística nela, fago eu. E o vestiario. E despois todo o deseño gráfico tamén, os carteles, os folletos de mans, bueno, todo eso. De calquera xeito, dicías coa compañía, falamos de Elefante Elegante, pero desta vez era para o Centro Dramático Galego. Non, a do Centro Dramático foi a... Foi a de 2 anos. Sí. Foi para Elefante Elegante, e todos os xeitos, iso, que traballaches con diferentes compañías, non sei se os niveis de exixencia, tamén os niveis de liberdade, sobre todo, son diferentes ou non, porque con Elefante Elegante estás na casa. Sí, efectivamente, estou na casa. Entón, cando traballo con outras compañías, claro, levo xa moitos anos con eles, é un sistema de traballo xa claro, non? Entre nós. Entón, sí que me encontrome con maneiras diferentes, non? Entón, sempre lles digo que me tienen moi mal acostumbrada, non? Coa maneira de traballar. Entón, parece que me costa un pouco que me deixen moita liberdade, non? Porque ao final eu vou sempre da man de Gonzalo, do director, non? Vamos facendo o traballo conxuntamente. E cando te deixan
te queda, o sea, estás un pouquiño máis dudoso, non, do que propós. Pero bueno, bien, voume acostumbrando. Non sei se é unha ventaxa tamén o feito que dicíamos, o ser productora de arte, pois é un pouco tamén a túa xefa e ao mellor terías que coordinarte co outra xente e aquí dá moito máis traballo, pero tamén dá moito máis marxe, non, para traballar. Sí, bueno, esta etiqueta que me puxeron, non, de produtora de arte, a verdade que, bueno... Chica para todo, sí, pero chamalle produtora de arte. Sí, pero eu realmente, bueno, con outras compañías, pois, fago só a escenografía, ou só o vestiario, ou só algún obxeto, realmente eu non coordino ningún equipo, nin nada, non? Vou un pouco ao que me piden. En que consiste concretamente o traballo en vestiario? Porque estabas pensando todo no deseño, pero a partir de aí hai un traballo tamén na elaboración, hai un traballo tamén, supoño, no cuidado, no mantemento, na supervisión, non sei. Pois, con Elefante Elegante, bueno, Gonzalo xa ten unha serie de ideas, no vestiario o millor non tanto dende o inicio, pero o proceso de traballo é imos creando sobre a marcha, non? Todo, sobre esas ideas iniciais, empezan os ensaios, a escenografía xa está máis ou menos feita, que é o primeiro, despois imos vendo que fai falla, non? Como vemos os personaxes. Entón vamos, bueno, facendo propostas, buscando roupa, facendo o que non atopamos, ou modificando prendas, e vendo como funcionan en escena. Que a veces hai necesidade de cambiar ou de ir por outro lado e tal. E despois, bueno, unha vez que remato o traballo, xa está, se encargan eles de todo o demais. En alta costura tiveches unha proba especialmente difícil, supoño, porque non é só levar o vestiario, senón levarlo nunha obra que fala diso, de alta costura, que fala de roupa. Non sei como foi ese proceso, tivo que ser unha exigencia alta, non? Bueno, sí, María investigou moitísimo sobre este tema e íanos contando todo o que hai ao redor da industria da moda e, bueno, a verdad que foi sorprendente. Despois puxéronse en contacto con unha empresa que recicla roupa para, bueno, esas cantidades de roupa que hai ao inicio, esa montaña de roupa e tal, foi cedida por esta empresa de reciclaje de roupa. E, bueno, é que eu a hora de traballar non é que vou máis o preciso, o específico nese sketch ou nese momento da obra, máis que pensar en global, non? Entón, non sei... Ti xa eres, Carolina, como muller vencellada ao mundo da interpretación, gustache a interpretación, practicáchela, coñeces este mundo, pareceme que non é común, non sei que aparecen nas compañeiras, nos compañeiros, pero eu que estou máis no audiovisual, me atopo con moita xente que pertence á moda, que pertence ao deseño, e logo entra neste mundo e descubre. Ti xogabas un pouco na casa. Foi ao revés. Claro. Eu descubrín o teatro e a parte de atrás do teatro cando empecé aquí con o Catre, con Agustín, que ademais foi el el que me empujou hacia ese camino, non? Eu coñecín Elefante Elegante por el. Entón, cando cheguei ali, claro, vin todo o que había aí detrás e de repente sentín como que era o meu sitio, non? Donde eu podía poñer en práctica todos os meus coñecementos, non? Claro, eu non son diseñadora de moda, non son escenógrafa, pero penso que teño recursos para afrontar todas estas cousas. Tamén na escola de baile, o ano seguinte apunteime á escola de baile e o mesmo, quixen participar dende o inicio nesa parte. Onde falamos ante Agustín, aí tamén a relación con Jaime é extraordinaria, tamén outro dos penos que te apoias, non? Sí, porque ao final levo aí máis dunha década aprendendo del. En todo o que montamos para o final de curso, para o espectáculo de final de curso, ao final é un campo de traballo ese, é
Bueno, ensinoume moito, a verdad. Falamos, e a veces falan de ti como unha muller autodidacta neste mundo. Non sei se ti te recoñeces como tal, porque, Sí, home, sí, o sí. que te dicías, igual non especificamente no que faz, pero a túa formación é perfectamente acoplable o que faz. Sí, eu fixen Claro, Belas tens Artes, licenciada en Belas Artes. pero despois sempre hai algo dentro de min que sempre quere estar aprendendo, son moi curiosa, gústame aprender novas técnicas, que ao final aprendo un pouco por libre ou se teño ocasión de aprender de alguén, non? E despois queda aí. Non sei para qué, pero a deixo aí no caixón, non? E todas estas cousas que he ido aprendendo, ao final atopei o lugar no teatro. Porque, bueno, fan falta moitos recursos para resolver según que cousas, non? Porque non os obxetos, as prendas e todo teñen que realizar unha función tamén. A veces, pois, teñen que desvestirse rápido e non pode levar botóns normais, bueno, todo este tipo de cousas que é o que realmente me gusta, non? Resolver eses problemas que suceden na escena. A interpretación ten un ritmo louquísimo, tremendo. Creo Sí. que te atopas a gusto nesa marexada, non? Que che gusta Sí. a xustía en ritmo que van... Sí, porque realmente o proceso de creación é moi breve, na compañía Elefante Elegante, digamos, os ensaios están como en 3 bloques con algunha pausa no medio de 2 semanas, pero vamos sobre da marcha, entón ten que ser moi rápido. Sí que realmente eu funciono ben así, porque non hai opción de pararse, non? Entón, tes que ir. Sí que a veces te llega el agua al cuello, ¿no? Pero bueno. Dicíamos autodidacta, non sei se existe a verba, pero se llama ben polididáctica, porque neste caso tocache moitas ramas, e máis, profesionalmente, ao mellor poderíamos dicir que és diseñadora gráfica, estudante de Belas Artes, formada en Belas Artes, pero serías ou non diseñadora? Tampouco diseñadora gráfica, non, é que realmente eu sempre estiven como buscando unha etiqueta, non? Non hai. Tampouco me interesa. Non sei realmente como definir o... Porque eu en Belas Artes fixen a especialidade de pintura, pero tampouco pinto. Entón, realmente, non sei, non atopo unha etiqueta. Vamos ter que acuñar o de polididacta, entonces, Sí. porque ao final falamos, por exemplo, hai moita xente que Pontes que te coñece tamén por as clases que das, e agora especialmente esas clases da Xanela, por exemplo, estamos falando de empezas, estamos falando de colaboracións, como te dixe, coa Escola de Baile, o Catre, onde eres membro do Catre, etc. Todo isto se nos leva con millón, hai que acuñar esa verba, non sei. Sí, pode ser. Tamén coa miña socia Tamén, Isabel certo, O'Connor, se me pasaba, sí. facemos decoracións de eventos, cumpleaños, ela é diseñadora de interiores e sempre conta comigo para facer algunha parte máis artística, fai pouco decoramos a Tremenda, bueno, entón, sí, non sei. Coa Xanela mellor hai que facer unha parte, porque supoño que é unha formación un pouco especial para ti. Non sei se ti a experiencia neste eido, pero un traballo un pouco máis diferente, supoño, e me parece que eles polo menos están encantados, teño constancia diso, supoño que ti tamén. Eu tamén, sí. A verdad, cando empecé ali, non sabía o que me iba a topar, non? Ia con un pouco de medo, porque nunca tivera contacto, non, con xente con discapacidade. Pero é verdad que enseguida arroupáronme e hai diferentes grados, non? Entón, eso levoume a esforzarme por ensinar de xeito diferente. Tiven que buscarme un pouco a vida de como cada un necesita as súas cousas específicas, non? Bueno, levo xa bastantes anos e estou encantada, a verdad que eles ensinaronme moito a min, a non ter prexuizos, porque ao final os tes, bueno, son todo amor, é unha maravilla.
Estás falando agora dos María Casares, de aí esa motivación de que hoxe estías aquí, aunque evidentemente, como dicíamos, terías por que ter estado antes, pero isto non para, porque ahora mesmo creo que co Elefante Elegante está desas portas, non? Sí, seguimos unha obra por ano, bueno, e outros proxectos que están en marcha, bueno, en breve empezaremos coa seguinte. Claro, pero supoño que o teu traballo xa empezaría, non? Con... O teu traballo, sí, para a seguinte obra, non sei se empezaste xa a mirar algo. Bueno, ainda non. Penso que para xuño así empezaremos as primeiras reunións para ter o traballo feito para marzo, por aí. Por tanto, pechando xa as últimas funcións da última obra antes de empezar coa seguinte, non? Sí, sí, Alta Costura xa está en marcha, xa está pechada. Estades, creo que esta semana en Ordes, creo recordar. Sí, en Oleiros. Sí, Tardón, sí. Pois unha pontesa que triunfa, unha pontesa que ademais temos que darlle os parabéns sobre todo porque tiña certas inseguridades canto a falar en galego e fixéchelo de principio a final, moitas grazas, de verdade. É unha pontesa que se trouxe un premio importantísimo, case irrepetible para as pontes. Mirad anos que hai que tardamos en volver a gañalo dende Merza, así que moitas grazas, moitos parabéns e grazas por estar aquí. E a todos vos, grazas por estar unha noite máis. Mañá olemos de Camañá. Boa noite.